comezar este vídeo sen agradecer a todas aquelas persoas que ao longo da miña carreira investigadora estiveron presentes. En primeiro lugar, quero agradecer a José Carlos Sánchez Pardo, o meu director de tese, o seu apoio incondicional. Por outro lado, tamén a toda a equipa de Espuna y Labrego, que está acompañándome neste proxecto e tamén no desenvolvemento de todo o proceso productoral. Por último, tamén quero agradecer a todas aquelas persoas do Museo das Peregrinacións e de Santiago, tanto a Verónica del Río como a Roberto, a súa predisposición e axuda para levar a cabo este proxecto. Situámonos a uns 20 km de Compostela. Estamos no xacemento arqueolóxico de Iria Flavia, concretamente na igrexa de Iria Flavia. O xacemento de Iria Flavia é un xacemento excepcional para a historia e para a arqueoloxía de Galicia. Trátase dun aglomerado secundario moi analizado e moi estudiado por diversos autores e autoras. Unha das importancias fundamentais deste xacemento é que, ademais de ser un clave superimportante para o comercio, sitúase dentro dunha das vías máis importantes do comercio do noroeste, concretamente aquela que une Brácara con Lugo. Moitas foron os achegamentos a este xacemento dunha maneira arqueolóxica, pero o problema que ten concretamente todo o lugar de Iria Flavia como xacemento arqueolóxico é o feito de que este xacemento non ten unha estratigrafía na que se poida facer unha análise concreta da materialidade, reflectida co seu contexto. Os obxectivos fundamentais deste proxecto son, por unha banda, realizar un baleirado historiográfico de todo o que se escribiu da arqueoloxía sobre Iria Flavia. Por outra banda, o que queremos facer é unha análise da materialidade arqueolóxica asociada a unha das campañas máis representativas de Iria Flavia. O obxectivo fundamental non é outro que falsificar as áreas de ocupación ou desocupación do xacemento. Este contexto arqueolóxico, Iria Flavia, como outros, son contextos bastante esquecidos do que ven sendo ese momento de transición entre o século IV e o V. Que sucedeu neste momento, tanto en Iria Flavia como na Galaecia? A fin última deste proxecto son dúas. Por un lado, entender que se fixo sobre o xacemento desenvolvendo un estado da cuestión e, por outra banda, entender que ocurriu entre o século IV e o VI dentro deste lugar. Para poder achegarnos a esa cuestión, levaremos a cabo unha serie de metodoloxías. A metodoloxía que imos empregar ao longo deste proxecto ten que ver cun baleirado historiográfico de todo o que se escribiu acerca deste lugar, de Iria Flavia. Por un lado, o que fixemos foi recopilar todas esas bibliografías que falaban tanto do lugar de Iria como dos xacementos achegados a este sitio. Unha vez elaborado o baleirado historiográfico como arqueolóxico de todas as campañas de intervencións como das publicacións realizadas e referidas ao xacemento, fixemos varias bases de datos que permitiran aunar todo o coñecemento asociado ao xacemento. Durante este proceso decatámonos da inexistencia contextual de estratos, é dicir, a arqueoloxía non é unha ciencia recente, pero a súa metodoloxía actual é relativamente recente. É dicir, ata antes do ano 1991, que é cando se publica o primeiro compendio de estratigrafía da man de Harris, o máximo exponente da metodoloxía arqueolóxica no mundo, as excavacións e os informes derivados desas excavacións estaban feitos de tal maneira que cada director ou persoa responsable dese xacemento tiña a súa técnica e a súa metodoloxía. Non existía unha unificación en todas as intervencións de como presentar os resultados. Por iso non é de extrañar que moitas das intervencións, tanto aquí como noutras zonas, sexan meros achádegos sin contextos. De tal maneira que, cando fixemos esta revisión destas campañas, decatámonos da ausencia de estratos e de contextos verticais. Ben é certo que as últimas campañas, que as campañas máis referenciadas neste sentido son as campañas do ano 93 e 94 en Iria Flavia, no paso a nivel que se fixo debaixo da vía do tren. Pero este contexto carece desa estratigrafía vertical, debido a que, según os arqueólogos que fixeron esa intervención, non existe, a potencia era tan mínima que non se pudo observar cambios nos estratos. Por iso, aquí surdiu unha problemática. Como podemos cambiar a metodoloxía que tiñamos prevista para este proceso de estudo e que facer?
O noso primeiro achegamento baseábase nunha metodoloxía caracterizada polo estudo macroscópico das cadenas técnico-operativas asociadas a un contexto, a unha estratigrafía determinada, que xa probamos noutras zonas, como por exemplo o Castro de Viladonga e Valencia do Sil. Tamén este proceso levouse a cabo noutros contextos da meseta e deron importantes resultados de cara a estos séculos e estas fases de abandono e de reocupación dos lugares arqueolóxicos. A problemática que surdiu deu lugar a establecer, por un lado, levar a cabo unha intervención no lugar de Iria a través dunha excavación arqueolóxica, ou por outro lado, cambiar a metodoloxía e intentar facer un estudio tipolóxico das cerámicas máis características do xacemento, para o que teríamos que seleccionar unha campaña ou varias campañas concretas que foran relativamente interesantes para poder desenvolver un estudo dende época romana ata o século VI. Desta maneira seleccionamos as campañas de Manuel Chamoso Lamas. O estado da cuestión de Iria Flavia permitiunos entender as fases nas que foi escavada e como foi escavada. O que sacamos ao respecto é que podemos dividir as intervencións neste lugar en 4 fases. A primeira serían os primeiros achádegos dentro do xacemento, que van dende o século XVII ata a primeira mitade do século XX. Neste proceso, o que se fixo foi unha serie de achádegos dentro do lugar de Iria Flavia que permitiron determinar a presencia dun xacemento importante no núcleo. E por outra banda realizáronse unha sondaxe dentro da colexiata de Iria Flavia que permitiron entender que se trataba dun xacemento romano. A segunda das fases encadrámolas dentro do que ven sendo as intervencións de Manuel Chamoso Lamas. Manuel Chamoso Lamas realizou unha serie de intervencións neste lugar que se dividiron en varias partes. A terceira das fases deste xacemento ten que ver ca primeira sondaxe en área que se fixo, a primeira intervención en área que se fixo no paso a nivel que hai debaixo da vía do tren. Neste contexto apareceron moitísimas, pódese decir que apareceron a maioría dos materiais de época romana do xacemento, pero tamén atoparon unha multitude de estructuras que permitiron ver a importancia deste lugar e as diferentes construcións que existían neste momento dentro do xacemento. Por último, a cuarta das fases ten que ver cas intervencións de urxencia ou os controles arqueolóxicos que se fixeron no lugar de Iria Flavia. Como ben é certo, son meramente controis que teñen a súa información, pero que non nos permiten facer, unha delimitación das ocupaciones e desocupaciones do sitio. A outra parte do estado da cuestión foi a análise bibliográfica referente á arqueoloxía. Neste sentido, o que atopamos foi unha multitude de achegamentos ao xacemento a partir de análises tipolóxicos, de compendios xerais de todo o que se fixo no xacemento e, por outra banda, tamén unha visión medievalista dende o punto de vista dos textos. Moitas foron as que se dedicaron ao estudo do que é o xacemento de Iria Flavia para poder entender o lugar. Algúnas das persoas máis importantes que fixeron unha gran labor de recopilación e entendemento do sitio foron Fermín Pérez Losada, na súa tese de doutoramento sobre os aglomerados secundarios, publicada no 2002. Outro dos autores fundamentais para o estudo de Iria Flavia é José Suárez Otero. O arqueólogo fixo un compendio xeral sobre o xacemento xa non solamente en época romana, sino en época medieval, e tamén o puxo en comparación co que ven sendo Compostela. Sin lugar a dúbidas, son as dúas obras referentes para entender o xacemento. Por outra banda, tamén queremos destacar a Catalina López e a María Ángeles Vázquez. A primeira fixo un estudo sobre a terra sigilata tardía de Iria Flavia, pero tamén sobre o conxunto xeral de toda Galicia. Por outra banda, temos o mesmo tipo de estudo, pero en base aos vidros, que foi da man de María Ángeles Vázquez. Os últimos estudos sobre Iria Flavia teñen que ver, ca recopilación que se fixeron no Museo das Peregrinacións. Neste caso, cabe destacar a importante labor de Verónica del Río, técnica do museo. Levamos a cabo un análise dos materiales asociados á época de Chamoso Lamas, sobre os anos 60 e os 80.
concretamente de 5 campañas que foron recollidas no Museo das Peregrinacións e a través dos cales podemos inferir algunhas das nosas conclusións. O material analizado foron 508 pezas, das cales unas 300 aproximadamente foron material cerámico. Non obstante, o resto tamén incluía vidros, ferros, metais, moedas, etc. As porcentaxes son bastante evidentes, o material cerámico era o máis abundante e tamén o material vitrio. Somos conscientes de que o director escolleu o material máis luxoso para poder analizalo. Os resultados que sacamos ao longo do proceso de investigación deste material, concretamente do material cerámico, porque a través do cal podemos entender os procesos sociais, a economía do momento, etc., é, en primeiro lugar, que se trata dunha selección que non pode ser tomado como algo xeral de todo o xacemento, pero polo menos podemos achegarnos mínimamente a como eran esas condicións, esa economía e ese desenvolvemento. Por outra banda, atopamos a presencia de diferentes elementos que nos está falando dun comercio tanto a nivel local como a nivel foráneo, é dicir, hai contactos ca meseta e hai contactos con outras partes do mundo. Algúnas das pezas máis importantes que nos evocan a ese comercio teñen que ver con ese século IV, non? Ese século IV, finais do IV, nos están falando de contactos ca meseta e por outra banda tamén contactos con Lugo. Ben é certo que o material da meseta, que veñen de obradoiros da meseta, que son as terras sigilatas tardías, as porcentaxes son mínimas en comparación cas terras sigilatas de outros momentos. Eso indicaría unha baixada do comercio en este momento, no século IV, e unha disminución do material en ese período. Por outra banda, tamén atopamos cerámicas engobadas de finais do século III que aínda se siguen producindo no século IV e podemos atopalas en outros xacementos que actualmente están catalogados do século V, que son as cerámicas estas engobadas. Estas cerámicas son de produción lucense, é dicir, se fabrican en Lugo e teñen unha longa transición a estes primeiros momentos da Alta Idade Media. Algúnas destas tipoloxías están rexistradas por la tipoloxía da Alcorta, como os platos EP1 ou as xerras engobadas de J1. Outros xacementos con estas características son Valencia do Sil, San Tomé, Viladonga ou, por suposto, tamén o xacemento da Lanzada. A primeira das conclusións ás que chegamos a través deste proceso de investigación foron, en primeiro lugar, establecer un mapa con materiais altomedievais, con materiais baixorromanos, con materiais romanos en xeral, con materiais medievais e, por último, tamén con cerámica moderna e prehistórica. A segunda das conclusións ás que chegamos foi que o que ven sendo o xacemento no que estamos agora mesmo, que é o da Colexiata, que sería, a través desas campañas de excavación de Chamos o Lamas, é que posiblemente, xa como dixo o director desas intervencións, estemos falando dunha fase de asentamento romano a que despois lle precederían varias fases de necrópolis. Concretamente, unha vez realizado a análise cerámica, decatámonos de que probablemente esas fases finais de época baixorromana das que falan todas estas investigaciones pódese asimilar a unha fase de necrópole e eses materiais poidan pertencer aos enxovais da necrópole baixorromana. Neste sentido, non sería extraño debido a que unha das necrópoles máis famosas de toda Galicia, que se cataloga como necrópole tardorromana ou baixo imperial, é a da Lanzada, que teñen os mesmos materiais que se atoparon dentro deste contexto. A nosa proposta, a partir deste proxecto, é que a xente que vivía en Iria Flavia nese momento de esplendor entre o século II, entre o século I e o II ata o IV, marchou neste momento no século IV aos castros da contorna. Castro Valente, por exemplo, Castro do Barco, Castro da Rocha, serían aqueles que están máis próximos ao que é o núcleo, este aglomerado secundario de Iria Flavia. Pensamos que ante os cambios que se produciron neste momento, esta xente decidiu ter un control superior das vías de comunicación que permitían o acceso á Galaecia de maneira tanto terrestre como fluvial.
Iria Flavia desta maneira convertiríase dun asentamento romano entre os séculos I, II, III e IV a unha necrópole e posteriormente un lugar de culto co establecemento da sé episcopal no século VI. A sé episcopal permanecerá en Iria Flavia ata a súa traslación a sé en Compostela. Do material cerámico tivemos alrededor de unhas 335 pezas con diferentes ascripcións. A primeira dela foi unha ascripción prehistórica que supón un 3% de todo o material. Esta ascripción prehistórica pódese vincular a unha mistura entre os contactos indígenas ca xente que veu de Roma. Por outra banda, temos un 40% de cerámica romana, que se utiliza, dende o século I ata o século IV. Por outro lado, temos un 36% que pode pertencer a unha ascripción baixo-romana. E o 6% pertence a esa fase medieval e despois hai unha baixada do material casi no 0% adscrita á época moderna. E por último tamén hai que destacar que de todas esas cerámicas que se analizaron, un 15% pertence a indeterminadas, non podemos darlle unha adscripción temporal concreta, unha adscripción cultural.